Radio Burela, 107.7 FM. A esta hora comeza Grandes Voces do Noso Mundo, un programa de Marco Pereira coa colaboración de Silvera Vicente de Oliveira. Cantos na maré, sons da nosa fala. Cantos na maré, son cantos e máis nada. Boa tarde, amigas e amigos. Benvidas e benvidos a esta ponte musical entre os países de raíz galega. Se queredes pasar un bo anaco con nós, non mudedes o dial, estades por internet, non fechedes a páxina e pasade con nós esta hora de música e palabra en Radio Burela, en Radio Piratona, en Quack FM. Agora mesmo comeza o programa da música da nosa terra, a de Portugal, a brasileira ou a de calquera dos países africanos a onde chegou o noso idioma. Pasen connosco esta hora de música e palabra. De 7 a 8 os venres, en Radio Burela, chegan as entrevistas, chega a música, chegan as grandes voces do noso mundo. Música e palabra no programa de diálogo musical entre as nosas grandes voces. Comezamos a 48ª emisión en antena e a primeira da primavera. Reciban, como sempre, un cordial saúdo de quen lles fala, aos micros Marco Pereira Oliveira e hoxe que me acompaña un grande Gabriel André, xa que hoxe Silvera pois non poido estar con nós, que está algo maliña. Dende aquí mandamoslle un bico moi grande a ver se recupera. E como sempre, no control técnico asegurándose de que todo chegue en perfectas condicións ás súas casas, Matías Nicieza. Estás escoitando Radio Piratona 106.1, emitindo dende Algalá. Hai que dicir, Marco, tamén Gabriel, moi boa tarde, aproveito para saudarvos desde control. Boa tarde, Matías. Que hoxe temos unha nova incorporación á grella de emisoras que remiten e que difunden o noso programa. Non só CGI Quack FM e non só CGI Radio Piratona, sino que temos a alguén máis. Nada máis e nada menos que a Radio Filispín de Ferrol, que transmite a través do 93.9 da FM. Así que benvidos a eses novos amigos de Radio Filispín. Ben, comezamos na semana pasada en Cabo Verde. E hoxe baixamos un pouco máis e mesmo volteamos o Cabo da Boa Esperanza. Adiante coa música de Mozambique para abrir o programa. Passeio bué, monta bué, conhecer a torre enfim. Quem dera ter um pouco mais de sorte. Ganhar na lotaria e poder curtir. Mas o bolso é pequeno para tanta coisa que tenho em mente. E o país em que eu vivo, o salário mínimo é muito baixo. E o IDH também.
Soño era o título da peza que nos interpretaba Deltino Guerreiro. E do mozambicano Deltino Guerreiro, a quen pasamos, Marco? Pois subimos ao lugar da semana pasada para recoller a chica de Élida Almeida. Sabe fácil, chica bonita, tiquica bananada, problema é que chica, nada que sabe fácil, chica flameleca Nancy, pelambucha com preto, chica flame canta pare nem cubade o que pare samba juro, chica flameleca Nancy. Ninguém cartão, chica bonita, torna compassada, problema é que chica, casta passa ninguém cartão, chica barojo vem do Lisboa, chica vem com paranoia, é flapa nunca chama chica, mas se nome é senhorita Francisca, chica catabaru vera, vamos vera, tem lama. Chica canta papia com doli, vamos mandoli, é bacana. É flapa quenta contra condoli na praia, tá fica na nhenhenhe, tá fica só na tolo bascaria. Na lenha pa momento em toleta inchi di tirna e flase pechera so fumeta poi si perfumeta fica cheirosa chica gata batina tina nengue gata vedi vetina mo chica gata va cimentera chica gata banha lenha chica nara gata fossi chica sta na cinema e creba cinema chica crescer capa jornal notícia na rádio, chica está na cinema, e creba cinema, chica crescer capa jornal. Notícia na rádio, chica está na cinema, e creba cinema. Chica está na cinema, e creba cinema. Era a voz de Élida Almeida, a cantora nacida en Pedra Badexo, na illa de Santiago, en Cabo Verde. Élida Almeida, Karina Gómez, Mayra de Andrade, grandes voces da música caboverdiana. E das grandes voces da música caboverdiana pasamos a 8 grandes voces da música galega. Adiante cos hemisferios de Alba María, interpretado a 8 voces. Nos hemisferios, nos teus ollos de século XXI, deivaremos as penas, botaremos moedas, e que importa que saia cara ou cruz. E que levas as cancións nas costas e transportas o lume do sol pó. Eu cando vou contigo, prende o que digo, non necesito máis calor.
botóns de risa e camiña cara adiante. Déixame ir contándoche como fago medrar luas menguantes. Déixame ir contándoche como fago medrar. Somos a liña do tempo, non precisamos espera. Dá de beber hasta chuvia pra que medre a primavera. Déixame un pouco de alento, pon toda a forza que teñas en derrachar o silencio pra sairmos polas fendas. Estradas desta hora convertendo en río camiñar. Deixa atrás a tristura que atas noites máis duras gardan algo do azul forte do mar. Coñecemos a color do vento e a luz que latexa no amencer. E veremos os fíos para sandar este frío que mantemos escravo baixo a pé. Tiberaste libre viva para pintar na auga. Só fai falta quedarmos a deriva. Para pintar na auga só fai falta quedar. Somos a liña do tempo, non precisamos esperar de beber hasta chuvia para que llegue a primavera. Saímos polas velas, somos a liña do tempo, non precisamos espera. Dá de beber esta chuvia para que llegue a primavera. Déixame un pouco de alento, con toda a forza que teñas e relachar o silencio para sair. Eran 8 voces da música galega. Interpretaban o Hemisferios con letra e música de Alba María. E continuamos agora na música galega e facémolo con outra grande voz, Lucía Pérez, que está en pleno camiño de Santiago. Tristura na voz, no máis escuro dos días, colleume a noite no albo. Unha rúa de pedra mollada, tan soa e devagar, co alento dunha naiciña chorar. Teño silencio vaguado, nas veas un lume rabiado. Non me gardes no olvido, que no seo me levas contigo.
ecos da alma. Quixo tecer un amor envolto en ventos de auga, tremendo as miradas, semendo o ruido, tamando un trebón, tatuada no peito a lisura violenta deste amencer farto de vaguas de ferro. Eu morro por él. Sen el xa vivir non quero. Nesta beiriña do mundo, esta dor que me enterra no mar máis profundo, a morriña nos ollos, na gorxa o inferno. Para min non hai maior, para min sempre inverno. Radio Burela, 107.7 FM. 7:20 minutos. Estamos listos, Marco? Claro que estamos listos, Gabriel. E como estamos listos, Matías Nicieza, por favor, ponnos a música de Yara da Silva para dar ya entrada á entrevista de hoxe. Deixa falarem de nós, deixa falarem, deixa falarem de nós, deixa falarem. Amigas e amigos, hoxe toca falar de didáctica da música. Toca falar de como se fomentan as grandes voces. Para iso estamos en conversa cunha profesora de música. Profesora María Dolores, moi boa tarde. Hola, boa tarde, Marco, que tal? Moi ben, moi ben. Moitísimas grazas por atender a nosa chamada e por estar aquí nas grandes voces do noso mundo en conversa con nós. No, moitas grazas a ti, estou encantada de falar contigo por aquí, Ben, Gabriel, por favor, fainos a presentación da convidada de hoxe. Señoras e señores, acompáñanos telefónicamente a profesora María Dolores Otero Rodríguez, nacida en Viveiro e estudou no Conservatorio Local e no de Santiago de Compostela. Foi integrante da banda de música de Viveiro e compaxinou os estudos musicais cos da licenciatura de Bioloxía, unha materia na que alcanzou o grau de doutora. Hoxe témola con nós para comentar desde dentro as vivencias da música. Dolores, cantos anos tiñas cando entrache no conservatorio? Pois, cando entrei no conservatorio, mira, primeiro entrei na banda de música, antes que no conservatorio. Porque cando tiña 8 anos fui a aprender solfeo co director da banda. E daquela todavía non existía o conservatorio de Viveiro. Entón, no meu caso, fui antes á banda e logo ao conservatorio. Empecé na banda con, xa te digo, con 8 anos empecé a aprender solfeo e con 9 anos salín a tocar na banda de Viveiro, na Semana Santa, precisamente. Xa me puxeron un instrumento na mão, eu toquei o saxofón alto, e estive na banda como uns 12 anos aproximadamente. E logo xa un pouco máis tarde, cando abriu o conservatorio, xa me matriculei. E ali empecé a estudiar piano. Pero xa te digo que piano, cando empecé con piano, pois debía ter uns 14 anos, recordo, aproximadamente. É dicir, que xa sería bastante tarde, ¿no? Para que hoxe en día os nenos empezan con 8 anos o ensino dun instrumento oficial. No meu caso foi un pouco tardío, pero polas circunstancias. Son moi diferentes as aprendizaxes, a práctica nunha banda teórico-práctica nun conservatorio, non? Bueno, non teñen nada que ver. A ver, o conservatorio supón uns estudos regrados, tens que ir superando cursos, superando graus, tens que facer moitos exames, requiren moito esforzo, moitas horas de dedicación ao teu instrumento,
moita perfección técnica, é dicir, é algo que, bueno, pues bastante complicado. O recordo que teño da banda é ir aos ensaios e ir a tocar. Pois na Semana Santa, no Brao, pois íbamos a Cariño, íbamos polos povos por aquí cerca, íbamos a Oviedo tamén todos os anos. Era unha experiencia vital completamente diferente. Era ir a ensaiar e a tocar. Non había exames que pasar, non había cursos que facer. Canto máis tocabas, pois mellor tocabas, pero sin máis. É dicir, é unha experiencia vital completamente diferente. Moi recomendable para os nenos, porque supón facer música en conxunto e compartir música. O piano é un instrumento moito máis solitario, lóxicamente. Ainda que, para min, sempre foi o preferido, Sempre me gustou máis que o saxofón. Non ten nada que ver, para nada. Xa. Ben, na presentación comentamos que na etapa universitaria combinache os estudos de música cos de bioloxía. Como facías? Contanos, a ver, porque iso tiña que ser tremendo. Era complicadísimo. Foron anos duros, porque fíxate que era unha carreira de ciencias. Eu tiña clase toda a mañá na facultade e pola tarde tiña prácticas prácticamente todas as tardes de laboratorio. E encima disso, pois, tampouco tiña piano para estudiar. Entón, o que facía, cando acababa pois, as prácticas, collía as miñas partituras no meu metrónomo e ia ata o bar que estaba ao lado do conservatorio, que tiña unhas cabinas ali no sótano con 2 pianos que alugaba por horas. E aí iba a estudiar o tempo que me quedaba libre. Eso foi os primeiros anos da carreira. Logo xa me puderon comprar un piano, estudiaba na casa, pero aínda así o tempo que lle podía dedicar ao instrumento era moi escaso. Entonces, bueno, foi duro, foi complicado. Pero bueno, claro. Fíxose. E conseguiuse. Sí, conseguiuse. Bueno, primeiro rematei bioloxía. Eu aos 22 anos acabei a carreira e despois foi cando terminei xa o grau superior de conservatorio, unha vez que rematei a carreira, porque os últimos anos, pois, eran moi duros, é dicir, non tiña o tempo suficiente como para facelo todo tamén. Claro. Pero bueno, foi así. Ben, como foi a escolla aos 18 anos, unha vez acabado o bacharelato, tiñas claro por cal camiño ir? Buf, mira, eu tiña 17 anos cando marchei, porque cumplo final de ano e ainda tiña os 17. Non o tiña nada claro, pero sí que me facía moita ilusión tirar polo lado da música, é dicir, facer uns estudos musicais completos e incluso irme fora, no? si pudese, pero na casa non me deron esa posibilidade xa. Meus pais dixeron, está moi ben que estudies música, non vamos a prohibir, vas a conservatorio, pero hai que estudar unha carreira. Esa era a mentalidade, pois, de antes, un pouco mentalidade do medo, non? De que vas a vivir. Entón, bueno, pois non tiña moi claro en que carreira matricularme, verdad? Pero cando cursei COU, descubrín a bioloxía molecular como nova materia, e a verdad que me apasionou. Entonces dixen, bueno, pois estudio unha carreira, vou estudiar isto que me gusta. Pero sempre me quedou un pouco espí de non dedicarme solamente a música e chegar un pouco máis longe. A verdad que sí. Pero bueno, non estou arrepentida, Claro. Foi unha boa época, sí, unha boa etapa. Sí. Ben, como está hoxe o ensino da música? Bueno, o ensino da música non está ben. Se te refires ás etapas de educación primaria e secundaria. Tivemos agora o cambio de lei, desde que entrou en vigor a 11, pois a música foi unha das materias que perdeu horas. E ademais pasou de ser unha materia obrigatoria ata o terceiro curso da ESO a convertirse en optativa. E ademais un pouco espesas das administracións autonómicas, non? Por exemplo, neste caso da Xunta de Galicia, que tiñen un pouco, pois, por exemplo, en Galicia é unha asignatura específica, pero non é de oferta obrigatoria, entón estamos un pouco no aire. De feito, está habendo polémicas porque están sobrando profesores de música de secundaria, que agora a Xunta quere metelos en conservatorios, ocupando prazas de mestres de conservatorios, e hai bastante polémica con este tema. Están protestando porque de feito pues fálase de que vai haber unha oposición para que estes mestres de secundaria podan optar a esas plazas de conservatorio, plazas as que non podería optar xente interina, por exemplo, de conservatorio. Bueno, hai bastante polémica creada, pero é por isto, porque a música perde horas e hai máis profes dos necesarios. Por exemplo, na educación primaria, antes había música, había educación plástica, agora está todo englobado baixo educación artística, e tamén depende da comunidade, pois hai unha hora, hai dúas, quero dicir, perdemos calidade, perdemos cantidade tamén.
Pero curiosamente, hoxe en Galicia temos os mellores músicos de historia, é dicir, os músicos mellor formados, con máis formación en todos os ámbitos, clásico, jazz, pop, o sea, folk, temos os mellores músicos agora mesmo. Sin embargo, no que é a educación obrigatoria, pois a música non está ben, sinceramente. Dolores, eu quería facerche unha pregunta, non como profesora, senón como mamá. Dime, Os teus fillos ou fillas están interesados pola formación musical ou non? Queren ir aos concertos ou non queren? Bueno, fillas, teño fillas, dúas, unha de 6 e outra de 10. Están interesadas, de feito xa teño formación musical, a maior, de feito a maior, leva un ano tocando na banda juvenil, aquí en Viveiro, clarinete, e este ano debuta na banda de adultos xa, ten 10 anos. Está ilusionadísima, o sea, é o que máis encanta do mundo. Aparte disso está en terceiro de piano, bueno, xa leva desde os 4 anos tocando piano comigo na casa, e despois escoita de todo, desde Mozart hasta reggaetón, non para de escoitar música, bailar e cantar, decir. E a pequena vai polo mesmo camiño, a pequena estudia comigo, pero xa fixo algún recital por aí, tocou por aí o ano pasado con 6 niños, tocou en Coruña, encántalle esa música, si son dúas pequenas artistas. Sí. Entón, dinos, é por inculcáchelles ese gusto ou foi por imitación? Pois non te sabería decir. Eu creo que, sobre todo a maior, o talento musical é algo innato nela. Foi unha nena que desde bebé tiña xa moita musicalidade. E logo, claro, na casa de música, escoita os hábitos da casa, entón tampouco foi nada imposto, foi un pouco as circunstancias que la viví. Non me empeñei, non me empeñei en que tuvera que estudiar música, pero é algo que lle encanta, que lles encanta as dúas, vamos. Pois, sí, genial. Foi así. Ben, a todas as persoas que pasan polo noso programa, pedimosles que nos fagan media dúcia de recomendacións de grandes voces do noso mundo, neste mundo da música cantada. Ben, pois, cales son as túas así preferidas? Bueno, se me pedides de voces da nosa música, eu teño que dicir dúas que ademais sempre as digo, que unha é a de Guadi Galego, que xa coñecedes e poñedes aí moitas veces, e outra é a de Xavier Díaz. De feito, Guadi xa foi entrevistada no noso programa. Sí, son para mí dos cantantes impresionantes, con gusto exquisito, e ademais moi formados, e ademais, hai unha parte emocional que me une a eles tamén. Foi do que máis escoito de voces galegas. Entón, eses dous son, para mí, obrigados. E logo, a ver, é complicado, non? Porque hai moitos e moi bons. Pero eu quedaríame con 3 voces que me emocionan especialmente. Entón, vou falar polo meu gusto propio, máis que outra cousa. Eu mencionaría aquí a Amancio Prada, de logo, como unha das miñas voces favoritas. Outra voz que me encanta e me emociona é Teresa Salgueiro, que foi membro de Madre Deus durante moitos anos. Agora non, agora está en solitario. E tamén quero mencionar a Cesárea Évora, cantante caboverdiana, que, pois impresionante, non? Engadiría esos 3 á lista. E logo tamén encántame pois grupos de música galega tipo Leilía, Xidadela, estos grupos de cantareira que cantan música de raíz, a música da terra, esas crópolas tradicionais, esa música oral, que me pongo os pelos de punta. Eso encántame tamén. Entonces tamén vos lo deixo aí. Un pouco por resumir, Pois, profesora María Dolores Otero, moitísimas grazas por esta atención que nos deches. De nada, que va, encantada, Marcos, de falar contigo e con Gabriel. Encantados nós. Moitísimas grazas. A ti. Deixámoste con unha peza musical que seleccionamos para dedicarche por 2 razóns. Por ter sido a nosa profesora, neste caso, no meu caso, compañeira no instituto, e por toda a confianza que nos transmitiche como amiga. Pois moitísimas grazas, Gabriel. Vai para ti o Cheo de Vida de Guadi Galego. Genial, un bico para todos. Limpo, sol por
por fora e por dentro voltaremos vernos en silencio, con respecto, en silencio, sin pretensións, en silencio, en silencio. Estarei subindo a montaña, estarei buscando a sombra dunha parra, estarei chea de vida, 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 chea de vida. Estamos escoitando Grandes Voces do Noso Mundo en Radio Burela. 7:36 minutos. Continuamos co desenvolvemento do noso programa dedicado ás grandes voces do noso mundo. Despois de termos escoitado en directo as palabras de María Dolores Otero, agora é o momento de outras palabras amigas. Nenos e nenas do Colexio dos Castros, de Burela. O 21 de marzo foi o Día da Poesía. Esta semana no cole traballamos algunhas de Ana María Fernández. Queremos compartir con vos as que máis nos gustaron. Unha fala da primavera, as outras de contos clásicos. Quixera ser unha nube, subir, subir e subir. Cando haxa festa no ceo, vestido branco lucir. Quixera ser paxariño para aprender a voar, e no cabalo do vento todo o ceo pasear. Quixera ser trigo verde, espiguiña do trigal, os pés agarrando a terra e co meu corpo bailar. Quixera ser primavera, traer follas de verdor, pintar nos prados as flores, cantar como o rei señor. Quixera ser sol brillante para poder despertar o mundo con raios de ouro e polas ventás entrar. Cincenta da fita mourada, virás esta noite bailar a bailada? Nin teño vestido, nin teño zapatos, estou na cociña fregando nos pratos. Cincenta dos ollos mansiños, virás esta noite bailar cos veciños? Nin teño carroza, nin teño cocheiro, que lavo rumpiña no meu gravadeiro. Cincenta da cara velida, irás ao castelo por ser la elexida? Nin teño colares, nin teño diadema, estou enfurnando boliños de crema. Cincenta da cara en flor, irás te buscar o amor? Se alguén me axudase, que ben me faría, pois sinto da festa a feliz melodía. Será a princesa da linda bailada que así cho concedo por ser eu a fada. Matarile, rile, rile, matarile, rilerón, os 7 cabritos de branco algodón. Os 7 cabritos querían xogar a roda rodiña de verde pinar. E chegaron novos co lobo feroz, quería xantar año cun arroz. A mamá cabuxa, mortiña de medo, pechoulle a porta co seu tarabelo. Non saiades fora, que nunca se sabe. Eu volverei logo e xa levo a chave. Pero o lobo malo que andaba a procura, os 6 deles puxo na barriga escura. Dentro do reloxo máis pequeniño, pudo se librar do negro fociño. E avisou a nai que era costureira, e xuntos abriño de tripeira. Matarile, rile, rile, matarile, rilerón, os 7 cabritos de branco algodón. Ese lobo malo, ese lobo malo, ese lobo malo que o come todo. A carrapuchiña vai polo camiño, ai que non lle saia ese lobo lobiño. A carrapuchiña leva moito medo e dentro da cesta queixo máis marmelo. O lobo larpeiro, cando a ve pasar, os terribles dentes pon logo a fiar. Se non escapamos ben aquí tamén, a todos nos come, hai que fame ten. Ese lobo malo, ese lobo malo, ese lobo malo que o come todo. De novo, moitas grazas a toda a comunidade educativa do Colexio dos Castros de Burela. Feliz Día da Poesía.
onte, hoxe e sempre. Vai para vos esta música de Migallas. Pan de millo. Se pan de millo vas merendar, mira o traballo que hai detrás. Se pan de millo vas merendar, mira o traballo que hai detrás. Hai que plantar, hai que esperar, logo nacer, esfollar, hai que plantar. Para toda a audiencia que nos escoita a través das emisoras amigas Quack FM, Radio Piratona e Radio Filispín, que hoxe se incorpora, vai a música dos cempés. Música reivindicativa do sector percebeiro. Que non volvan é o título da peza. Adiante con ela. Aquí traigo este relato e escoítenme, compañeiros, da batalla que libramos en cedeiros percebeiros. Traballábamos de sempre, desde os pais dos meus abuelos, e ahora veñennos dicindo aquí non poden collelos. Oindo estas palabras e o non deixaren vendelos, fixemos unha xuntanza, ordenamos en comelos. Xa estando o pobo reunido hasta o último meniño, démoslle lume aos percebes, pan e cantaros de viño. Aquí non
non comen percebes, requisamos o marisco, temos que leválo a Siña pra que cene o ministro. Os percebes son do povo e os estamos disfrutando, mais se queredes leválos aquí estamos esperando. Cargaron as escopetas, empezaron paus e tiros, non perdonaron a naide nen sequera os cativos. Xa despois de 2 horas de batalla cos bandidos, foron secos maus baleiras e os percebes os comimos. Estos dos que vos falamos son os mismos vampiros, vomitan seu sangre negro e quedanse tan tranquilos. Tranquilo, José María, que esto teño controlado, que se lles dou 4 pesos o povo estáse calado. Trainos eses 4 pesos pra tocarnos o carallo, o que quere o mariñeiro é vivir do seu traballo. Esta sale espurada, en Compostela o demostramos, que xa non somos aqueles que con todo tragábamos. E esta conclusión lles deixo, que me escoiten eses pillos, que os paus a min non me doen xe polo pan dos meus fillos. Radio Filistín. Soaba a música dos Cempés, unha peza que dedicamos a toda a nova audiencia de Ferrol e a súa comarca. A audiencia de Ferrol que nos sigue a través do 93.9. E ben, e de Ferrol saltamos ao Porto, onde está a nosa espera os aceitonas. Do fundo da garrafa. Café ao pé da estrada, encostado a um bar. Lembro o tempo em que dançávamos valsas lentas ao luar, caminhadas de mãos dadas nos campos do Tennessee. São memórias inventadas, vida a dois que eu não vivi. Lá no fundo da garrafa vejo a minha sua
Só um whisky pra viagem na estrada da solidão. Já é quase madrugada, estou sozinho e vou ficar num café ao pé da estrada, encostado ao mar. Lá no fundo da garrafa vejo a minha solução. Só um whisky pra viagem na estrada da solidão. A música dos Aceitonas no programa dedicado ás grandes voces do noso mundo, 48ª semana en antena. Estábamos na cidade do Porto e desde ali retornamos ao norte. Retornamos ao norte con Luar na Lubre, Memoria da Noite. Piso espellos antes de que saia o sol. Na noite guardei a tua memoria. Perderei outra vez a vida cando rompa a luz nos cons. Perderei o día que aprendi a bicar palabras dos teus ollos sobre o mar. Perderei o día que aprendi a bicar palabras dos teus ollos sobre o mar. A sombra, barcos negros sulcan a mañá sen voz, as redes baleiras en gaivotas e dirán, contarán mentiras para ofrecerlles ao patrón. Quererán pechar cunhas moedas quizais os ollos abertos sobre o mar. Quererán pechar cunhas moedas quizais
nunca máis. Eran os Luar na Lubre, sempre acompañados de grandes voces do noso mundo como Rosa Cedrón, Sara Vidal e agora Belén Taxes. E mentres os ouvíamos, aproximábase o final. E para o final reservamos a música de Carlos Núñez e Dulce Pontes. Lela, unha canción con letra de Daniel Castelao. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as ruas molladas de tanto como chover. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Ruas molladas de tanto como chover. Lela, lela, lelinha, porque eu morro. Quero mirar-me nas meninas dos teus olhos. Não me deixes e tem compaixão de mim. Coa letra Lela de Castelao, con música de Carlos Núñez e a voz de Dulce Pontes, marchamos. Moitísimas grazas por ternos acompañado nesta hora. Marcamos encontro para a próxima semana. Recorden, o venres ás 7. Beixiños. Chao. As tuas palavras, dá-me ser-me do teu coração, dá-me lume com as tuas miradas, dá-me vida com o teu doce amor, dá-me alento com as tuas palavras, dá-me ser-me do teu coração, dá-me lume com as tuas miradas, dá-me vida com o teu doce amor, dá-me lume com as tuas miradas, dá-me
Radio Burela, 107.7 FM.